Moi boas a todos, estamos hoxe na estrada, vamos participar na nocturna estradense. O percorrido serán 2 voltas, facendo 8 km en total. Vamos camiño de Recollelo do Arsal e a ver que tal sale, porque ainda teño as pernas un pouco cansadas da media maratón de Palarmelide, que vos deixo por aí a etiqueta. E bueno, a ver que tal. En vez de correr, non sei se queda acabar a festa. Bueno, xa temos do Arsal. Vamos a ver que se coce por aí, que ainda falta 50 minutos para empezar. E a ver despois como se ve a carreira, porque de noite non sei como gravará isto. Faltan 25 minutos, empezamos a cantar. Ahí va, vamos, ahí va a meter
Ao final vou coller o gusto isto de facer a pós-carreira desde a casa. Onte, cando acabei, era moi tarde xa e preferín non gravarme e xa fun directo para a cama. E en canto a carreira, pois houve cambio de circuito, algo que personalmente a mí non me gustou, porque o novo percorrido ten moitísimos xiros e como estaba o asfalto todo mollado era bastante perigoso. De feito, non sei se alguén caeu, eu descoñezo, pero eu todas as curvas tomei despacio e con moita precaución. Tamén se podía tallar prácticamente todas as curvas, algo que non me chistou moito. O meu resultado final foi o posto 25, con un tempo de 29:41 e quedando sexto da categoría. Na primeira volta, creo que estuve loitando polo terceiro posto, pero a segunda xa me vin abaixo, as pernas cansadas aínda da media maratón de Palas Melide, e non se pudo facer moito máis. Moito ambiente nas rúas, xa que ao ser as festas, pois a xente estaba nas calles e ainda animaban bastante. E despois, cando nos deron o dorsal, pois deronnos tamén a camiseta de agasallo, que é esta. Espereime tamén na saída o típico os fuegos que botan, pero este ano non houbo nada, non sei se a pirotecnia fallou pola chuvia ou decidiron non botar. E hasta aquí o que foi a carreira de onte, da Nocturna Estradense. A próxima carreira será o Cross do Bueu, que xa é mañá. Vémonos nas carreiras e sabedes, suscribidevos e hasta a próxima.